Si analizamos os estereotipos masculinos e os femeninos, son un repertorio de habilidades para a vida necesarios para todo o mundo, pero a unos nos dan unos e nos quitan outros, e viceversa. Mientras non cuestiones iso, a túa liberdade vai estar moi limitada. Creo que no caso dos chicos, os estereotipos os limitan moito emocionalmente. Parece que aos homes se lles permite a ira, o enfado, está todo como máis ligado á agresividade, non se lles permite outro tipo de emocións que van máis ligados pois a sentimentos máis de ternura ou de acompañar. Isto é a máscara. O home, entre o grupo de homes, ten que mostrarse, ten que poñer unha máscara. A dor, a ira non a mostro, porque non é masculina, non? Entón, eles teñen que buscar poñer a máscara ante outro, porque o outro vai non somente a burla. O grupo de pares, eu chamolle así machinazis, que me encanta usar este concepto, pois é o que vigila, é o gran hermano. E entón, por iso, cando están os outros, non pode ser a sí mismo. Creo que esa é unha limitación moi gorda que teñen. E outra seguramente na súa propia forma de expresión, non? Como é aceptable se me podo pintar as uñas ou non, se me podo poñer pois un legging ou non. Ay, no, baile no. ¿Por qué no quieres hacer baile? No es que no sepas bailar, porque hay chicos que bailan muy bien, pero sin embargo es, no, baile no porque es de chicos. Que bailes salsa no te hace menos hombre, y que te pongas unos patines en los pies tampoco, ni nada por el estilo. Creo que o fracaso escolar masculino, un elemento moi importante é esa socialización dos nenos que lles impide fracasar. Curiosamente, el non poder fracasar provoca fracaso escolar, porque el non poder fracasar, el non poder intentar facer ben as cousas e que me saian regular ou mal, me levan a que me compense máis como forma de preservar a miña autoestima el non intentalo. Entón, o fracaso aparente, o fracaso escolar, é menor que o fracaso de intentei e non cheguei, ou intentei e non son o mellor, o mandato de ser o mellor, de non pedir axuda. E a maiores está tamén o privilexio social que fai que un rapaz teña mellores expectativas laborais que unha rapaza. Creo que unha dos temas clave nos que temos que incidir nas familias é que os nosos fillos entendan que o machismo non lles beneficia, que o machismo é malo para todos e para todas. Ten que ser durísimo ser un home todo o día, con esa máscara, con esa distancia emocional, con todo ese peso de responsabilidade. Eu sempre digo unha frase que a veces resulta moi potente: o patriarcado mata máis homes que mulleres. Isto non quer dicir, obviamente, que sempre matizo, que non existe a violencia de xénero. Claro que existe, pero sí é certo que o patriarcado, a forma que denuncia o feminismo de organizarnos, é unha forma, vamos a dicir, lesiva ca vida de homes e de mulleres. O suicidio é casi igual entre nenos e nenas. Según vai tendo a impronta máis forza no que é o proceso de socialización de homes e mulleres, triplica esa tasa de suicidios masculinos, debido, obviamente, a que ser home é un problema para un neno. É tan difícil de cumprir os mandatos do patriarcado que o normal é que acabes en frustración.